Un ano máis, a xira dos Caneiros enche Betanzos de alegría. Para nós os caneiros son unha diversión, pasámoslo fenomenal os caneiros, aparte de tocar, divertir a xente, nós tamén lo pasamos moi ben, é unha cousa especial. É cita obligada, e viremos sempre hasta que o corpo aguante, claro. Estamos quentando motores porque primeiro hai que engrasar a maquinaria, senón a maquinaria non funciona. Entón estamos aquí tomando uns viñiños, tocando uns temas e pois arrancamos. Mambo, que rico el mambo. Mira, hai comida, hai bebida, hai de todo. Hai que matar... Este non se vai con Padre Nuestro, Si non traigo la cecina non me dejan venir. Fíjate que amigos. De carallo, ¿no? Como decís aquí. Pelar as patacas para fazer ora a tortilla. Aí dentro temos a comida. Andaricas. Pillámoslos ora pola mañán aquí na ría. É tradición de que as lanchas suban engalanadas e aquí estamos utilizando o lúpulo que é gallego 100%. Para ver aos compañeiros como traballan, porque eu xa as fixen antes. É unha das festas máis importantes que temos. Os Caneiros unha romería dos betanceiros e de toda a xente que queira acudir. Única. Cuidado. Madre, isto é impresionante. Es un día que vale por 4. O mellor do mundo. Os 4 barcos son para nós, a ver se chegan. É unha familia numerosa. Levamos un pouquiño de viño, comida, máis ou menos o que vamos encontrando por aí. Vamos recadando cousas para pasalo ben. Caneiros, caneiros. Cabelo. Alternativa non ven. Que sí, mozas, que xa chego. É que estaba aí a Ponte Bella abarrotada de coches e non daba chegado. Pero por fin, para os Caneiros, nunca tarde, arrancamos para os Caneiros. Ajo a Chile, sí. Ajo de Valencia. É vegetariano e bebe auga do río. A mellor festa de España. E do mundo. En Betanzos hai dúas cousas, caneiros e tortilla. E levamos as dúas, así que... Somos os piratas do Mondeo, a perla negra. Unha festa que se facía como premio, como recompensa de todas as colleitas, era unha cousa moi familiar. Desde pequeniña, porque meus abuelos xa tiñan lanches e íbamos aos Caneiros. Non me vou de vacacións en estas fechas ni de broma. Caneiros a tope, venga, al abordaje. Primeiro nécoras, cigalas, algo para picar así un poquinho. Nos intentamos subir a remos, que é a tradición, o que pasa que a marea este ano non axuda moito. E sempre, ao final, sempre hai problemas de mulleres que chegaron tarde. No, nos engañaron eles no primeiro momento. Dixeron que había motor, vamos a remos porque é máis bonito, moito máis bonito. Sí, mira que me dan reman de carallo. Gia aí! Claro, é que se non suben, Oxe por ti, mañán por min. Vamos comer os mellores callos do mundo, feitos na casa. Levamos toda a noite collendo neles. Camarón da ría de Betanzos, que non vai a ninguna parte. Veñen 40 botellas e van todas vacías. Máis 2 barriles de 50 litros. Lo que pasa es que la banda está borracha, está borracha, está borracha. Home, hai que vir co look preparado. Enseñade a empanada que fixemos, a man aí a masaca está amasada. Horno de leña. Sudei como unha burra. Galicia caníbal. Me encanta bailar. Dicía miña abuela cando eu era así pequena: ti valías para o mellor teatro do mundo. Eu quero bailar en Acapulco. Baila, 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 eu quero bailar. Fixe unha tartiña e todo para viñas para comer, Home, ni nada, aquí traballamos todos. Iso é unha joya, non ten casi ningún barco. No, nos de campo nada. Nada, nos aquí, miña filla. Como se isto fora nun hotel. A tono con la movida, ¿o no? Para non se poñer moreno.
porque queremos nos conservar blancuchas. Son moitos anos facendo recorrido. O río non ten secretos. 2 veces rapero. A ver, mentras sea chaval, si despois xa de maior, sabe Dios. Atrévete, salte del closet, escápate, quítate el esmalte. Eu son solteiro, Teño vacas na casa, teño maquinaria, son solteiro. A min liárame, como son tan malo de liar, fixeronme vir. Todos somos unha piña! Conservando a tradición, viva a amistad, vivan os caneiros! ¡Viva!